Falamos agora, imos a chegarnos a unha marca de garantía que certifica a calidade dos produtos e servizos que pola súa elaboración aquí na nosa terra, pola materia prima ou deseño galegos, merecen esa distinción. Falamos de Galicia Calidade, un selo, unha marca que cada vez está máis presente, por exemplo, tamén agora nos establecementos termais. Así nestes días queremos achegarnos o presente desa marca, pero tamén os seus retos, os seus desafíos futuros. Facémolo con Ana Méndez, xerente de Galicia Calidade, que está aquí nestes días. Que tal, Ana? Moi bons días. Moi bons días, Ana. Grazas por estar con nós. Falaba eu de identidade, porque falamos dunha marca que quere ir o que vai moito máis alá, que se identifique realmente co que Galicia, que somos os galegos. De feito, eu creo que xa é unha marca moi recoñecida, non? Estamos a falar dunha marca de garantía que ten xa máis de 30 anos de vida e a verdade é que a nosa identidade querémola converter nesa marca país de Galicia que xa se conoce moitísimo e xa ten unha importancia fundamental a nivel estatal e agora mesmo, sobre todo, externalizala e facer unha marca moito máis internacional. Esa pregunta tamén quería abordala eu, porque non sei se fora de Galicia, entendo que por esas palabras sí, pero si se ve ou se representa do mesmo xeito ser Galicia Calidade ou ter o selo de Galicia Calidade, como nos aquí no noso país, sí que temos esa garantía. Fora tamén é recoñecible xa? Fora é moi recoñecible. A verdade é que nos países de fala hispana, ao final os galegos somos un pobo, seguimos sendo un pobo emigrante, a xente que retorna cando volve a Galicia recoñece totalmente Galicia Calidade, non? Sona moitísimo e vas a calquera outro país, sigue sonando porque ao final estamos a falar dunha marca que xa ten no seu nome ese Galicia, automáticamente xa te leva a un lugar. Certamente falamos tamén agora do momento presente, tamén dos retos do futuro, pero estábamos vendo un momento imaxes dos balnearios. Os tres primeiros que se distinguen con Galicia Calidade son, non sei se un paso máis neste amplísimo abano de sectores e de produtos que están recoñecidos co selo. Tamén entendo que é unha das partes importantes ir ampliando, ir abrindo ainda máis ese abano que abarca Galicia Calidade. Ampliando esas certificacións de calidade e de excelencia. O sector termal, ademais, é un dos sectores máis importantes que temos en Galicia. Estamos a falar dun sector que, ademais, a Xunta de Galicia este ano vai destinar 8 millóns de euros para potenciar esa Galicia como destino termal, e estamos a falar de que en Galicia hai 20 establecementos que significan o 20% do total do Estado. Entón, é moi importante, temos máis de 300 mananciais de augas minero-medicinais en Galicia, polo tanto, abrir ese sector era fundamental en Galicia Calidade. Agora acaban de entrar os tres primeiros balnearios, como ti dicías, que son da cadea caldaria na provincia de Ourense, que son Lobios, Arnoia e Laias. Supoño que a idea é ir ampliando esta rede, neste caso, de balnearios recoñecidos. Sí, efectivamente, de feito, agora mesmo fai uns días acabamos de certificar o Gran Talaso Hotel de Sanxenxo como talaso tamén dentro dese abano de espazos termais. Imaxe de Galicia ou esa identidade galega que chega dende moitos puntos, dende produtos, gastronomía, balnearios, por exemplo, turismo, é dicir, hai unha cantidad de sectores moi ampla, moi diversa, certificados por Galicia Calidade. Agora que estamos xa a piques de entrar no verán, estamos en tempo de festivais de música que tamén son identidade galega e nos que tamén está presente Galicia Calidade, a ira da semana pasada no Son do Camiño, por exemplo. Sí, ademais, nos agora Galicia Calidade estamos adscritos a Turismo de Galicia, co cal, esa presenza nos festivais, o máis importante para nós é certificar novos establecementos, pero a segunda parte do noso traballo é promocionar eses establecementos e eses produtos certificados. O Son do Camiño, que foi a semana pasada cun éxito rotundo dentro dos concertos do Xacobeo, no que ademais se fixeron degustacións de produtos de Galicia Calidade, é un momento para as empresas moi importante. Agora estaremos tamén no Festival de Portamérica, que se celebrará en Caldas, e tamén no Atlantic Fest, que se celebrará en Vilagarcía.
Un pouco tamén, Ana, aunar, non xuntar, porque se ves as degustacións, temos a parte de máis do produto, non, da gastronomía, pero xunto co festival, un pouco tamén esa simbiose entre pois, un produto e un servizo certificados con Galicia Calidade, que non teñen que ver, pero que sí se unen para conformar esa marca galega, non? Que se unen para esa marca Galicia, e a parte turística é a máis importante, a segunda máis importante en Galicia Calidade, tanto en número de empresas como en produtos ou servizos certificados, co cal, ademais, eso implica un pulo moi importante para dar a coñecer todas as empresas certificadas. Entón, tanto eses concertos que se fan, eses 3 concertos nos que participamos, que son moi importantes, porque ademais nos dan publicidade por toda España, outros eventos deportivos e outros espazos tamén, outros eventos que fan as empresas nas que pois se dá a coñecer a marca de Galicia Calidade. Se non teño malos datos, son 170 empresas neste momento as que están adscritas a Galicia Calidade, máis de 880 produtos, un volume importante xa, non, desas certificacións. Isto dá conta do bon momento que está no presente Galicia Calidade, pero os retos do futuro, os desafíos, cara a onde se dirixen agora os esforzos? Sobre todo, o reto de futuro é ampliar a novos sectores que son tamén fundamentais en Galicia, e máis importante é internacionalizar o que che comentaba ao principio, Galicia Calidade, e facer Galicia Calidade unha marca país, que xa o é cada vez máis, pero unha marca país cunha certificación, esa garantía de calidade excepcional que nos trae o territorio. Bueno, pues eu creo que ese traballo se está conseguindo ben, de maneira sobrada, vais a seguir facendo. Ana Méndez, xerente de Galicia Calidade, enhorabuá polo traballo e grazas por estar aquí. Moitísimas gracias a vos.